Benvidos. Cando eu era máis novo sempre me chamaba a atención quen sería o propietario de sitios que se chamaban súa vila, súa igrexa, súa torre, súas viñas. O tempo ensinoume que aí non se fala de propiedade. Diso imos falar hoxe para que tamén vostedes o teñan claro. E imos ir a Rianxo porque os alumnos do instituto fan cousas moi interesantes para promover o galego nas empresas. Empezamos. Por veces preguntámonos quen serían os donos de lugares que se chaman súa vila ou súa igrexa, como se ese súa indicase propiedade, e mesmo se súa ermida non será un castelanismo. Non, estes topónimos que empezan por só ou por sú son moi bons de interpretar se lembramos que a preposición latina sub significa baixo de, e así subdelegado e subdirector son os mandos que están baixo o delegado ou o director. Someter é meter baixo algo, e soterrar é meter baixo terra. Así que agora calquera entende que súa vila é realmente sú a vila, é dicir, unha aldea que está da parte de baixo dunha vila actual ou antiga. E que súa igrexa, ou mesmo súa igrexa ou súa eirexa, é unha aldea que está máis baixa que a igrexa, que queda no alto. E súa agra e súa pena son aldeas que están máis baixas que unha agra ou que unha pena. Polo tanto, súa horta e súa ermida non son castelanismos, senón lugares que están sú, baixo unha horta ou baixo unha ermida. Ben falado. O lema da campaña é vendendo ao mercado galego imos falando. Nun primeiro momento estaba pensado cara aos comercios, pero logo foi extensible a toda a empresa de Rianxo. Os usos lingüísticos nos comercios, moitas veces, pese a que eles son galego-falantes, os usos son en castelán, para que se dé conta de que o galego vale tamén para usar no comercio e tamén para que o noso alumnado reflexione sobre a mesma cuestión e que vexan que o galego é útil pois na empresa. Pensamos e ideamos esta campaña. Deseñamos un cartel, deseñamos tamén uns adhesivos, entón sacamos esa tirada de cartéis e repartíronse en todas as empresas do concello. E a outra parte que é unha observación lingüística nas empresas do concello. Repartimos os nenos onde había comercios, encargáronse de cubrir todo o que é o territorio de Rianxo en canto ás empresas para ver pois se os rótulos están en galego a castelán. E agora pois estamos con unha última parte que é enviarlles unhas cartas ás empresas que están galeguizadas felicitándoos polo uso que fan do galego e as que só teñen en castelán pois tamén dándolles ánimo para que o fagan. E por último temos uns diplomas que lles entregamos pois a aquelas empresas que mostran unha sensibilización en prol da lingua. Penso que o empresario debe xogar un papel determinante na normalización. Se o empresariado, se o mundo da empresa estivese galeguizado, teríamos moitísimo camiño andado, porque a xente tería interese en usar o galego porque é un ámbito prestixioso, non? É un animal grande, de cornos curtos. O corzo. É a acción de facer que algo deixe de estar limpo. Emporcán. Ves como sabes? Vostedes lembran aquel debuxo do rianxeiro castelao no que un burro fariñeiro leva paus que lle dá o seu dono e consólase dicindo: mentras o pau vai e ben, descansa o lombo. Os ditos expresan cousas moi profundas da nosa maneira de ver o mundo.
O Rianxeiro Castelao era un artista na dosificación da fraseoloxía e repasaba con moito mimo. Fagan vostedes igual e verán que iso sí que é ben falado.